Boiro encara mañá a recta final das terceiras xornadas do Deporte Gealsa. A cita pechará esta terceira edición cunha noite de carreiras para todas as idades despois de que hoxe os protagonistas foran os deportes de contacto. A Rúa Peonil de Boiro converteuse hoxe nun tatami. Desde as 8 da tarde, nenos e nenas dos clubs Kempo Puebla, Malamía Taekwondo e Costado Taekwondo ofreceron unha exhibición de artes marciais. Unha actividade coa que Gealsa buscou poñer en valor o traballo dos clubs deportivos da comarca e animar a veciñanza a chegarse e apoiar aos máis novos. E mañá venres chegará o peche desta terceira edición co running como protagonista. A partir das 9 da noite disputaránse as carreiras infantís Astérix para nenos e nenas de 6 a 10 anos e o Bélix para participantes de 11 a 14. En ambos casos cun percorrido de 500 metros. Despois será a quenda dos maiores de 15 anos cunha das novidades desta edición, unha carreira absoluta de 5 km polas rúas e espazos máis emblemáticos de Boiro, incluindo o Paseo do Río Coroño e o Paseo Marítimo de Barraña. As inscricións son gratuítas e poderán facerse mañá mesmo na Praza do Concello entre as 6:30 e as 8:30 da tarde. Dúas xornadas para poñer o deporte na rúa e reunir a veciñanza arredor da actividade física.